Valdeorras quere presentar hoxe a nova imaxe de marca. Non aposta por darlle o valor que queremos, se merece. Trátase dun paso máis dentro dun plan de promoción que contemplou diferentes accións durante estes últimos anos. Así, o pasado 26 de novembro de 2023 presentou a súa nova campaña O Godello de Valdeorras, e agora tamén é teu. Dende aquela data tamén se deu a coñecer unha nova versión da web corporativa, as novas etiquetas do viño xenérico que utiliza diferentes eventos nos que participa e as novas terillas de seguridade. Hoxe presentamos unha imaxe renovada na nosa marca que quere transmitir modernidade sen deixar de lado a esencia do que somos. Esa nova imaxe compónse de varios elementos como son o logo, cas 4 superpostas de diferentes cores, queren simbolizar a construcción dos elementos que entran en xogo na elaboración dos viños. O nome, Valdeorras, denominación de orixe, que concede o protagonismo á comarca colocando diante. O lema, o eslogan que sentido a nova imaxe de marca.